1, 2, 3, 1, 2, 3. Eu só quero correr e o coche lento de diante sempre chega ata o final da vía de curvas perigosas sen espazo para adiantar. Aquí a Disociais, que hoxe quixeron estar con nós, o cal agradecemos moito. Son Daniela Andesa, Isao Mariño, e nos van a presentar, pois, unha pequeniña mostra, non, do voso proxecto que ides a presentar en decembro. Nos van a falar un poquiño do... Fálanos un... Ben, a ver, do proxecto realmente ten pouco, simplemente tiñamos que poñerlle un nom, e bueno, gústame moito a música que fai, e convencino pa que traballase pa min. E aquí estamos, un pouco este tipo de recital entronca eu, bueno, formo parte do colectivo Poetas da Hostia, no que buscamos tamén sempre darlle unha volta, un retrueque ao recital poético e sacalo un pouco da sintonía seria e sempre buscando unha conexión co público moito máis directa que o recital clásico. E entón, partindo de aí, pois creo que buscando creo que a música é unha parte moi importante do feito lírico, entón creo que incorporar un recital no que a música teña unha parte tan importante ou máis que o propio poema, creo que nesa liña pode achegar moitas cousas interesantes. Ben, pois agradecémoslle moito que estean aquí, que escolleran o Círculo Poético Aberto para mostrarnos o voso traballo. Moitas grazas. Só quero correr e o coche lento de diante sempre chega ata o final da vía de curvas perigosas sen espazo para adiantar. Recordade a vez que vos namorastes con maior intensidade. Lembrade o primeiro contacto coas mans desa persoa que vos fixo tremer o corpo nun cruce de ollos e comprendestes que non había nada máis importante no mundo. Así o amor, verdade? Pero resistiría o voso amor un inverno nuclear? O meu sí. A distancia non era tanta, era máis o descontrol. Nunca nada en abundancia e adaptei o meu rol. Atravesa la burbulla como única obsesión. Eu non quedo nin reparo na túa voz. 3 meses de inverno nuclear e xa non soportamos estar xuntos na única habitación que compartimos. Ollamos o reloxo continuamente sen decatarnos que aínda gardan 9 meses para cruzar a barreira de seguranza e de manual un ano mínimo de inverno nuclear. Canso de imaxinarte tan calada nun recanto do refuxio búnker. Facemos as poucas tarefas que podemos neste espazo tan mínimo. Fodemos continuamente e consumimos ruleta rusa en botes de pílulas sen etiqueta. Logo ordenamos os víveres imperecedoiros nos andeis da sala dos víveres imperecedeiros. Ti ordénalos por cores, eu por formas, ata que nos atopamos no medio da orde alfabética. Ti vas no H, muda. Eu vou no M, sempre na dúbida. Ben sei que cada noite cando crees que durmo profundamente, abres un anaquiño desta escotilla deste noso precioso búnker antirradiación hermético. Mentres deixas pasar unhas cantas moléculas de osíxeno a esta relación de supervivintes, imos absorbendo tamén pequenas cantidades de plutonio e metais pesados. Imos tinguindo a pel desta cor como de bronce pálido. Logo activamos todas as alarmas desta central nuclear. Fusionamos o núcleo e pasamos obsesivamente o contador Geiger por cada milímetro da nosa pel militante. A distancia non era tanta, era máis o descontrol. Burbulla como única obsesión. Eu non quero nin reparo na túa voz. De manga, tomo único, e ti les neles como se fose un vector complexo, como a unha historia alucinante de Urasawa, unha lenda continua, un continente rodeado de intriga, unha obra mestra. Eu só pretendía entregar as miñas pupilas como a peaxe para pasar de longo, sen deixar máis rastro ca unha disección sen humores concluíntes, sen resultados. Mais non podo dar o que arrebatei. O noso amor é tan pequeno como unha caixa de zapatos dentro dunha caixa de zapatos. Unha escaleira de veciños tan condenadamente ben educados que sei que nunca xamais entrarei nos seus plans. Marxinado entre os marxinais, só insultos me saen pola boca. Agardamos que esteades a pasar neste tempo un bo tempo. O tempo, ese personaxe maldito das nosas vidas, verdad? Ese malnacido que sempre camiña un paso por diante nosa, deixando un ronsel de feridas. Pero se o tempo se conxelase no mesmo lugar onde se conxelan os ollos dun cervo ante os faros dunha pick-up. Se o tempo se conxelase no mesmo lugar onde se conxelan os ollos dun soldado que ve achegarse un proxectil directo ao corazón. Se o tempo se conxelase na coordenada exacta onde quedan os ollos do amante que lee unha nota de despedida ao chegar ao mesmo motel de sempre. Se o tempo se conxelase na sala de espera onde un home chora ao ver a cara máis profesional do doutor ao saír do quirófano. Se o tempo se conxelase, precisaríamos tanta calor. Nunca deixaremos de clavar esta mesma tumba cada vez que nos atopamos na rúa, este mesmo esquema de vellos amantes que se atopan tras longas agonías. Os dous procuramos aires sen nada que contarnos. Todo ben, sí, todo igual. Nesta ausencia só traemos en portada os anos que empregamos en borrarnos o un ao outro da memoria, ou un par de feridas máis acumuladas nos petos dos pantalóns. Saboreamos o mesmo odio de sempre e no noso desprezo bicamos en descanso. Cada un dos insultos que desexamos sen nada novo que contarnos. Por moita fortuna que nos sorría diante da puta cara, sempre haberá espazo para a bágoa e a melancolía. Dedúcese disto que o único modo de esquivar a desgraza é fuxir dela, correr coma o vento. Eu só quero correr e o coche lento de diante sempre chega ata o final da vía de curvas perigosas sen espazo para adiantar. Eu só quero correr e deixar tras do meu corpo doente, inerte todo ao recordo do vivido como o ronsel das charanas máis vellas e peor pintadas da ría. Eu só quero correr, queimar rodas, superar os límites e levar a velocidade nas veas, obviar todos os sinais que me falan de paraísos prohibidos, renunciar a tesourar a infancia e a vela crecer noutros. Só quero correr. Pasar esta estrada como un lóstrego que cruza a noite e ao final, no momento de pagar peaxes, poñer cara de moteiro fascista norteamericano e gravar na matrícula un epitafio. Moito lixo nas.